falamos en clave social hoxe de a edición número 20 do Congreso FedAlma, da Federación de Lactancia Materna. A Asociación Lactancia Materna Alma celebra, pois precisamente, mañá venres pasado sábado no Teatro Colón da Coruña este congreso, e lles podo decir que despois escoitarán a presidenta no programa de saúde, pero lles podo decir que tanto a presidenta como a secretaria Fátima Anjo, coa que imos falar de seguido, pois están a realizar como o resto de a xente que compón a asociación, pois un esforzo moi grande. Fátima Anjo, que tal? Moi bons días. Moi bons días, moi ben. Aquí a puntiño de sacar adiante o proxecto polo que levamos tanto tempo na organización. O de organizar está moi ben, pero supoño que despois descansaredes un tempo longo, non? Bueno, si eran as miñas expectativas, pero creo que polo visto hai unha etapa importante e intensa que é o poscongreso de xestións administrativas, que nada, xa vos contaremos para outra. En todo caso, aínda que non rematou o congreso, que non vai a facer máis que empezar mañá e desenvolverse ata o sábado, contentas de poder facer un evento destas características. É unha responsabilidade, un esforzo grande, esgotador, pero creo que tamén supoño que para vos supuña un reto, pero vai ser unha satisfacción, non? Sí, estamos completamente ilusionadas, super emocionadas, algo nerviosas tamén, claro, porque, como diste, é unha gran responsabilidade. Pero a verdad que tivemos tantísimo apoio dende o principio ata a día de hoxe que por un lado é abrumador, porque non quedamos soas en ningún momento, sabes? Tes moita ilusión, pero logo te das conta de que ao mesmo tempo tes moita descoñecemento nesto, que é algo que se fai a nivel profesional na maioría das ocasións e nos facemos dende o voluntariado, tendo en conta que temos outro tipo de coñecementos profesionais, non? Entón, pues nada, super ilusionadas. Supoño que un pouco tamén no fondo da necesidade de facer un congreso como este estará pois a propia necesidade de que haxa asociacións como Alma, pero por que decidistes dar o paso? Por que é necesario este tipo de eventos? Bueno, pues mira, decidimos dar o paso porque a verdade, claro, como xa dixetes, xa van con esta 20 edicións e nas anteriores nos fomos emocionando o estar coas compañeiras de outros grupos de apoio no resto do territorio nacional e ver que todo saía tan ben e que dixemos, bueno, pues veña, botamos aquí a manta á cabeza, non? Como se suele decir. E por qué? Porque realmente é moi necesario visibilizar e poñer en conxunto a todas as persoas mesturadas que teñan que ver co contexto que temos nós, que somos nais de grupos de apoio á lactación materna, pero tamén con moitísimos profesionais que queren aprender, que queren dar soporte, tamén apoio dende outro aspecto, dende o plano profesional, a día da nai bebé. O congreso terá lugar no Teatro Colón da Coruña, pois mañá venres o sábado, día 4, pero claro, falando tamén con a presidenta estos días, nos decía, claro, está o congreso en sí, pero hai un montón de actividades paralelas, por eso decía eu que o esforzo organizativo é titánico, non? Sí, claro, é que a parte social do congreso é un 50% realmente, porque a xente que ven de outros extremos de España, imagínate, no, que trasladarse ata aquí para o final, aínda que sexa o máis importante o que é o contido profesional e de formación, é moi necesario tamén que poidan relacionarse fora dese entorno, non? E entonces, pois mira, para hoxe, por exemplo, temos organizado unha visita ao Aquarium Finisterrae con cerca de 100 persoas, que moitas delas veñen en familia. Logo, por exemplo, durante o congreso vai haber actuacións musicais na parte do que é a pausa café,
por parte dunha compañeira nosa que é música profesional, Paloma Catalá. Mañá a noite temos unha cea cóctel na que, bueno, pues haberá máis tempo para poder relacionarnos e coñecernos, no caso de que pues, haxa algunha persoa que vas coñecendo ao longo destos anos, ¿no? De relacionarte con ela, pero por outras vías, ¿no? E así será máis persoal. Que máis? O sábado, ademais da actuación musical, tamén a media mañá teremos unha parte, unha actividade ao finalizar unha actuación musical pola agrupación cultural Donaire. Logo diso, teremos unha actividade de baile impartida por unha profesional, bailarina profesional, Ana Serantes. Ao longo do congreso haberá dous momentos dunha actividade impartida por unha compañeira, Macarena Sánchez Carnero, que é terapeuta ocupacional de xogo coas crianzas, de desenvolvemento. Que máis? O sábado rematar temos a preparación do ritual da queimada tamén na Cova Céltica, e o domingo pola mañá faremos unha visita guiada chamada A Coruña das Mulleres, para coñecer a nosa cidade dende outra visión non tan coñecida. É dicir que son 2 días de congreso, pero realmente moitos máis días de actividades paralelas, é dicir, non é un congreso só, sino que é un evento con moitísimos máis matices no que atingue ás sesións estrictamente consideradas, tanto as sesións técnicas, vamos a decirlas así, non? Como mañá e pasado, que destacarías do programa, cales son as cuestións e as ponencias que máis interese poden ter? Supoño que todas, non? Sí, eso estaba pensando eu mentras falabas. A verdad que a mí me parecen todas interesantísimas e eso que foi transmitindo tamén a xente a raíz de ir coñecendo o programa. Mira, ao principio de todo xa imos partir coa conferencia inaugural na que se vai falar dos dereitos das nais lactantes neste século. Despois haberá un bloque, bueno, que de verdade que a mí me emocionan todos, que se chama Lactancia e Multiculturalidade, na que se vai falar de tantísimos temas que nos atinguen a todas e a todos, porque estamos, vivindo nun contexto global, ¿no? E que moitas veces non coñecemos ben e é moi necesario dar soporte ás nais migrantes, por poñer un exemplo. As mulleres da comunidade xitana tamén. Despois dese bloque, o seguinte será falar de lactancia e saúde mental, que é certo que agora é un tema que xa está máis na mesa que hai uns anos, pero ainda así queda moito por falar, sobre todo de determinadas temas máis específicos, ¿no? Por exemplo, se vai falar da lactancia de mulleres supervivientes de abuso sexual na infancia, da lactancia en mulleres con trastornos da conduta alimentaria, da violencia obstétrica, que é unha palabra, unha expresión que se utiliza moito, pero ás veces non se recoñece tanto. O día 4 sí que se vai poñer máis o foco na lactancia dende un enfoque sanitario. Estaremos rodeadas dun montón de profesionais da saúde. E pola tarde falaremos de un caixón desastre que é a lactancia e a maternidade en diverxencia, no que se falará de temas tan super necesarios para dar a coñecer, como, por exemplo, a lactancia nas nais sordas ou a lactancia en mulleres entre rexas, a lactancia en mulleres no contexto da neurodiverxencia. Bueno, hai temas que xa podes ver que son variados e moi necesarios de dar a coñecer. Estamos a falar do Congreso, a edición número 20 do Congreso FEDALMA, que organiza Alma Lactancia Materna esta fin de semana, mañá pasado na Coruña, no Teatro Colón, e como escoitan vostedes a secretaria Fátima Anllo, é un esforzo non só polas ponencias, sino porque conleva un montón de actividades paralelas que para a asociación as ten que organizar e dá moitísimo traballo, pero vai ser seguro un punto de inflexión importante. Decía eu, segundo decía, estes días Eva a presidenta, tendes todo copado, é dicir, xa non hai posibilidade de poder participar, non?
Ou si? Bueno, a verdade é que tivemos que pechar pois onte, me parece que foi o prazo de inscripcións, non porque non haxa sitio no Teatro Colón, que un contexto fermosísimo no que vamos a estar nesta entorna, sino porque para dar poder pulir xa todo o traballo que hai ao redor, dende os audiovisuais ata, bueno, todo en xeral, houve que poñer de fin, pero sí, estamos moi contentas, hai cerca, prácticamente 200 inscripcións presenciais e temos un montón delas tamén, pues, non sei se rodean as 100 de inscripcións online, porque tamén se pode desfrutar en streaming para que non poida chegarse a Coruña esas 2 xornadas. Bueno, pois evidentemente unha cita que non se deben perder. Isto é unha parte, decía eu antes de empezar a entrevista con Fátima, é unha parte máis importantísima, non? De toda a actividade que fai Alma. Isto é a divulgación. Se necesita, lóxicamente, pois fomentar e promover a cultura da lactancia materna. Ese quizás é un dos piares fundamentais da vosa actividade. Sí, efectivamente. Realmente o objetivo principal dos grupos de apoio á lactación materna é que as nais e as familias poidan ter un espacio onde recoñecerse, onde poder falar dende a total liberdade e sentirse cómodas na súa maternidade, na decisión de aleitar as súas crianzas do xeito que elas desecen, pero é certo que, claro, a divulgación é parte desa labor que facemos, dende as charlas que impartimos para mulleres embarazadas e acompañantes, a todas as actividades que facemos mensuais, nas que se vai falando en xeral de crianza, de lactancia materna, de autocuidado. Sí. Sí, Fátima. Sí. Ah, sí, parecía que pensamos que te perdemos por un momentiño. Para aquelas persoas que o mellor se queren informar, evidentemente, non deste congreso, senón das actividades de Alma, que, por certo, ten un vencello con Culleredo onde hai moitísimos anos, un vencello bastante importante, non? Porque seguís cos grupos de apoio, todo, non? Sí, para nós, o sea, o noso vínculo co Concello de Culleredo é de moito amor, no Concello de Culleredo. Bueno, para toda a xente que non vos coñece. Pois temos contacto a través da nosa página web, que neste momento temos quizáis un poquinho en stand-by, poderíamos decir, porque se está modificando, actualizando. A través do correo electrónico, por suposto, contestamos a diario, a pesar de que a nosa labor é voluntaria, estamos aí a tope, e a través de redes sociais. Pode calquera persoa atoparnos en Instagram e no Facebook tamén. Ben, pois o galla que saia todo ben, bueno, vai sair todo ben seguro, porque teño moi traballado este 20º Congreso Fedalma que mañá pasado vai ter lugar no Teatro Colón, organiza Alma Lactancia Materna. Fátima Anjo, a secretaria, que estivo nos últimos minutos con nosco para falarnos deste evento tan importante. Moito éxito, moitas grazas por estar hoxe con nosco, Fátima. Moitísimas gracias a vos por darnos sempre tanto apoio.